Mira, aquí está a miña mamá a recoller a manzanilla. Ben boa. Vistes? Ala, saca para lá. Estes gallegas hai que ir ao baile. Ah, por que sabías que eran as letras gallegas? Bueno, muller, vai boa. Dime unha palabra gallega bonita que che gusta a ti. Bueno, pois como ti falas é o gallego máis bonito Home, do mundo. claro, é o que hai, É o que hai. Como se chamaba o baile cando era mozas? Como se chamaba o dai? Co geiteiro cativo. Era afiada. Antes iban, pandeiretas. Pandeiretas. Pandeiretas, tac, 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 nas casas. Pero ese era un soto que había, que era, bueno, estaba ben preparado. Era para os geiteiros, nada máis, para facer a fiada. Pero era para os abuelos, tocaba, bailaban, e nós éramos rapaces. Estaba moi ben, recordarame en canto viva. Mi mãe, como contastes tantas veces e con tanta ilusión, que hasta eu recordo como se o vivira. Si o viviras. No, bailar os casachós quedaba justo. Sí. Pois nada, feliz día das letras gallegas. Sí, feliz día. Mira, ala, vaite. Ala, veña, chao Lolo.